do CEIPI Verde. Queremos dar as grazas á Federación de Asociacións de Persoas Xogas de Galicia por este reconocemento. Tamén polo seu esforzo e dedicación para organizar este concurso. A música e a lingua de signos española únense para derrubar as barreiras da comunicación, facendo que chegue a todas as persoas por igual. Para nós, este premio non é unha meta, senón o camiño que queremos seguir para que a nosa escola sexa máis inclusiva, accesible e promotora da igualdade de oportunidades. Moitas gracias. Ben, o primeiro por este premio e por esta canción tan bonita de Conmigo, de María Fumasa, que xa mesmo imos disfrutar en directo.